que imagino que sodes moitos, grandes a todos por vir, a ver estas dúas obras, dos musicais que os nenos levaron moito traballo para facelo, esperemos que disfrutedes dos dous. Comezamos co primeiro, o primeiro e segundo, co libro da selva. Desapareceu. Onde está? Como puderon perder os seus pais? Esta é a historia de Mowgli, a nena perdida na selva. Na selva ocorren tantas cousas. Esta cachorra humana precisa cuidado e alimento. Vou tardar varios días en levar a aldea máis próxima. E sin cuidados dunha nai, morrerá sen remedio. Teño unha idea. A pantera mira allégase a uns novos amigos sus que lle lanzaran varios cachorriños e deixa a nena ali. A selva é moi perigosa para unha cachorra humana. Por favor, Rama, non sobrevivirás e abandonamos. Queremos que quede con nós. De acordo, quedaremos con eles. Son unha cachorrinha máis. Pasaron case 10 anos e axiña esa cachorra humana se converteu na pequena Mowgli. Mowgli aprendeu a vivir na selva, pero sempre cuidada de preto pola súa protectora e amiga Bagheera, a pantera. De súpeto escúchase o ruxido dun tigre. Era Shere Khan, que andaba polos arredores. A cachorro ten que marchar.
Shere Khan matará a nena e que non intente protexela. É a ela a quen busca o tigre. É doloroso, pero ten que marchar. Teño que comunicar ao pai de Mowgli. Rama, podes vir? Maquila. Mowgli ten que marchar. Pero é como a miña filla, non para sobrevivir soa na selva. Aquila, eu podo axudar. Levarei a Mowgli ata a aldea máis próxima. Ela accederá a vir comigo. Todo o mundo sabe que o tigre é inimigo dos humanos porque eles mandan o cazar e arrincalle o pelello para convertelo en abrigos de pel de tigre. Efectivamente, Mowgli era un perigo, aínda que ela non soubese ben para que se ven os abrigos de pel de tigre. Bagheera a pantera foi a encargada de levala ata moi cerca da aldea dos humanos. Bagheera, hora de volver, teño sono. Desta vez non vas volver. Voute levar á aldea dos humanos. Por que? Shere Khan, o tigre, regresou a esta parte da selva e xurou matarte. Matarme? Por que? Que lle fixen eu? Polo de agora nada, pero o tigre non vai permitir que crezas e máis tarde te convertas nunha muller e que aprendas a matalo con armas de lume. Ja, eu nunca faría iso, quedo. Non quero discutir, vamos. Eu non lle teño medo a tigre, Shere Khan. Vamos dormir, mañá xa falaremos. Ay, qué pequeño, tan lindo, tan bonito, no, no hay. Vou comer ya carapicos, de bonitiño que está. E dúrmeme un neno, dúrmeme o amor, que saio a lúa, tamén dormo sol, tamén dormo sol. Por aquí, Cheira cachorriño humano, o meu prato favorito. O meu meniño pequeno, pequeno como eu quero. Por que te entremetes nos meus asuntos particulares? Pau Franca de Senado. Ah, así que queres quedar na selva, non? Sí, vou quedar, vas ver. Pelotón, canción. Nuestra única misión es marchar con precisión. Hay que conservar nuestra tradición. Pero militar, el espera militar. 1, 2, 3, 4 con el 1, 2, 3 y con la ruta hay que marcar. Paso imparcial, diseñando hierba y matorral. Pero que nena máis palla.
marchar. Xa non aguanta os pés e vou pedir o cambio a outra manda. Asamblea, isto non é ditadura. Revisión! Este cachorro humano non pertence ao meu batallón. Fora! Espera, esta cacharra humana chamase Mowgli e vou non levar ao día dos humanos. Para sempre. Para sempre, mon coronel, ali vai quedar. Boa sorte, amiga, e saúde. Batallón! Media volta! Recorden, soldados, que un elefante tarda, pero nunca esquece. Nunca te esqueceremos, Mowgli. ¡Marchen! Es marchar con precisión, hay que conservar nuestra tradición. El esfero militar, el esfero militar. Veña, mago, veña, vamos. Non quero ir. Sí que vas ir. Xa non aguanto máis. Agora en adiante, a ver como te apañas ti soiña. Eu non te necesito. Penso que agora sí me perdeu de vista a pantera vaguira. Vou descansar un pouco, que sono teño. Busca, evitando máis o que vas precisando máis. Un cada outra. Que bicho este? Unha pulga? Non son unha pulga, déixame. Estupendo. Estupendo, é unha nena. Como te chamas? Mowgli. Estou seguro de que imos ser grandes amigos. Enda que eu sea grande e ti tan pequena. Pero queren que brillen os humanos? Va, convertido nunha muller, alá botarás a perder. O máis probable é que te convertas nunha vendedora e que queras convertir o teu tempo en cartos. Va, que absurdo. Eu ensinarei te segredos a ser máis fortes. Queres ser nosa como a min? Sí, sí. Tens que aprender a los xiros, sí. Esta tens que adestrar moito. Que gran mestre eres. Sí, sí. Eu son moi forte. Estou no pasando moi ben. Balú, quero quedar contigo. Claro que sí. E como pensas que vais sobrevivir aquí? Oh, my
pouco máis abaixo. Ah, que sabrosura, gústame. Mowgli, temos que buscar un árbol. Vamos. A pantera réndese e desexalles boa sorte. Mowgli, onde estás? Mowgli, onde estás? Desesperado, Oso chama por Bagheera. Bagheera! Bagheera! Os monos leváronha ata as ruínas dun templo vello, onde a raíña dos monos estaba comendo plátanos mentres esperaba que chegaran coa nena. Que lle pasou a Mowgli, Balú? Os monos raptárona. Ah, a selva xa non será mesma con esa nena aquí. Ten que marchar daqui canto antes. Pero primeiro hai que rescatala. Levaron as ruínas. Non quero nin pensar o que pasará cando a ves a esa raíña tola. Aquí está, Raíña Luigi, touxémola. Atrapámola, foi moi fácil. Con que ti é la cachorra humana. Escoita, moza, decateime de que queres levarte á aldea dos humanos. Se queres, podes quedar connosco. Eu protexereite. De verdade? Iso é verdade? Faría calquer cousa por quedar. Moi ben, a cambio ti dirásme o segredo que solamente saben os humanos. Quero que me digas como se fai o lume. Co lume nas miñas mans seré unha raíña poderosa. A raíña máis poderosa da selva. Pero eu non sei como se fai o lume.
Balú, a cachorriña debe volver á aldea dos humanos. A xungla non é para ela. Eu non estou de acordo, mírame a min. Sa, basta con verte. Ademais, Shere Khan busca a Mowgli. Que? Que Shere Khan busca a Mowgli? Quería matar, porque odia os humanos. E o seu lugar non é este. Tes razón, que imos facer? Balú, onde imos? Mowgli, si és humana. Creo que aquí corres perigo. Teño que levarte á aldea dos humanos. Es igual que todos. Prometíteme que podía quedar. Agora dime que teño que marchar. Xa non vos quero ver máis. Mowgli! Onde vas? Ven acá. Pero que te muda esta Mowgli? Non sabe a cantos perigos está exposta. E que selva tan fermosa, unha paisaxe de soño. Se non fora polo tigre, que sempre está o quite, Mowgli podería quedar, non lles parece? O tigre. O tigre está preto. Vexo que non me tes medo. Eu non lle teño medo a nada. Nen sequera os meus agudos cairos. Non lle teño medo a nada. Nen sequera as miñas afiadas poutas. Dixen que non lle teño medo a nada. Entón, prepárate porque vas morrer. 1, 2 e... Corre, corre, Mowgli! Que pasou? O tigre devorou a Mowgli. É culpa miña. Hoxe o meu pai foi de caza, miña nai vai no fogar. Mentres eu sexa unha nena, veño algo anunciar. Mentres eu sexa menor, teño que levar auga ata que sexa maior. Nese momento, Mowgli viu que xa máis vira. Era unha linda nena que viña buscar auga a un río preto da aldea. Mira, estamos moi cerca da aldea dos humanos. Mowgli! Espera, espera, esa nena ven buscar auga ao río. A ver o que pasa. A nena cae o cántaro da auga. Mowgli recolle, enche outra vez e levallo mentres a segue. Queres vir comigo? Sí! O que sucedeu despois estrinteceu a Balú e a Bagheera, pero só por un momento, porque comprenderon que aquilo era o mellor que lle podía suceder a Mowgli. Viron como lle sorría a nena mentres lle axudaba. Enganchouna! Así é como debe ser, amigo. Sigo pensando que pode ser unha boa orsa, aunque se ela prefire ser unha muller, ala era. Os amigos sabían que a nena ali estaría a salvo e que eles cumpriron traendo o seu novo fogar. Buscando más, gritando más, lo que es necesidad no más. Y olvídate de la preocupación. Tan solo lo muy esencial para vivir sin batallar. La naturaleza te lo da. Y doquiera que vaya, y doquiera que estoy, soy oso dichoso, oso feliz. La abeja zumba siempre así, porque hace miel solo para mí. Y las hormigas encuentro bien y saboreo lo menos 100 del primer lengüetazo.